Ola, boas tardes, amigos e amigas e xentes do mundo, como digo eu. Bueno, queríamos compartir un tesouro que acabo de encontrar. Digo, acabo de encontrar. Ou me mandaron a él, porque moitas das cousas que vedes no meu espacio, ou nos meus espacios, redes sociais, blogs e demais, son aportacións que me fan os seguidores e me contan de sitios, de non sei que, de recunchos que sería prácticamente imposible chegar a eles se non é que alguén che apunta. Un deles é este sitio, aquí temos ese río, creo que se chama Portabeleira. Estou no campo. O campo é un lugar moi próximo ao campo, é un lugar de Seixido, na Lama. E miña amiga Mercé, a de Cabalar, me dixo, descubrí un tesoro. E hoxe, pois me animei ir a él, igual que vos anima a vos, se tendes de algún sitio de interés, no que haya algo de interés patrimonial, do que meto eu, ou unha lenda, unha tradición, escribídeme, me chamades, que está o teléfono aí na información da página, do blog, das redes sociais, e eu gustosamente pasarei. Mirad, o tesoro é este, hai un pontillón aí precioso, farei fotos dele, e o tesouro é ese muiño, ou o que queda dele, aí pouco queda, o que queda dele, e que, bueno, aparte do muiño en sí, está, aí está, a ver, aí está, mirad, que chulada. Ainda sobrevive, leva moitos anos xa, que debe de que nadie moe nele, pero bueno, a mí me encantan estes sitios porque teñen unha maxia moi singular. Vale, vou mirar o que queda dele, vou intentar entrar. Ten unha portiña moi pequena, o muiñeiro tiña que ser máis pequeno que eu, porque malamente paso eu. Aí va, mira, non queda case nada de todavía as pedras de moer, xa as pedras, aí están, sobrevivindo aos anos e a vegetación que se vai apoderando, vai collendo o que eu de sí. Marcha o home, marchan os cuidados e queda eso. Non sei como se chama o muiño, intentarei preguntar por aí arriba a ver se alguén ten un nome, porque estes sitios todos tiñan un nome do muiñeiro, o nome do lugar, non sei, senón pondremos aí muiño en o campo Seixido para se alguén quere vir, explorar e investigar e disfrutar deste sitio. O río precioso, o río que vai por aí, precioso. E o entorno igual. E xa sabedes, se tendes de algún sitio de interés do outro, me avisades, porque encher de contido, e despois de tantos anos, faise, xa non é complicado. Pero bueno, mira, aí está o muiño, mira que preciosidade, e mira que preciosidade do entorno. Aquí parece que non solamente hai paz, esas bicherías que contan as tradicións de lendas, mouros e personaxes destes que viven nos bosques. Aí está, muiño en o campo, Seixido, a Lama, e o río creo que é Portabeleira. Non sei, vou seguir investigando un pouquinho máis. Avisai do que creades que sea de interés. Veña, gracias, hasta a próxima.